O Colexio Jaime Balmes de Noia retrocede ao medievo cunha feira de artesanía na que os alumnos poden vender produtos fabricados por eles mesmos con moeda propia e todo con fins solidarios. Estamos vendendo ervas Luisa para el dolor de barriga, para las infusiones. Unhas conchas que ten diferentes usos. Por exemplo, esta para os xabóns, para desmaquillarse, para os xabóns, para o olor, para caramelos. Decidimos que aquí non se pode mercar con euros, senón con balmedíes. Os balmedíes, este colexo chamase Jaime Balmes, entón decidimos facer unha moeda para que a xente veña, entra neste pabellón, no banco, que se chama, aí o podes ver, que se chama, bueno, Banco Balmedie, podemos cambiar, cada euro vale un balmedie e cada 5 euros 5 balmedíes. Con esa moeda, en cada un dos stands podense mercar. Escolares entre 3 e 16 anos participaron nesta feira na que tiveron ocasión de amosar o traballo desenvolvido nos distintos obradoiros ao longo do curso, coa temática central do Portus Apostoli como eixo. É a cuarta feira que facemos, este ano está centrada un pouco na reivindicación do Portus Apostoli e de o Totum Bonum que celebramos, o Concello celebra o 850 aniversario. Nós hoxe estamos facendo unha presentación sobre o Portus Apostoli. Tamén tivemos a sorte de poder recibir charlas sobre o Portus Apostoli e buscar información en internet. Xunto a eles colaboraron artesáns da vila que amosaron os seus saberes elaborando sidra artesanal ou cestos, así como o Museo do Mar de Noia, co que os pequenos aprenderon a compoñer barcos con cunchas. Usar as conchas do bivalvo máis importante que temos aquí na ría de Noia e pasalo a Portus Apostoli. Las conchas que tenemos que romperlas así, cuando rompan, esto sería la vela, hay que pegar con silicona esto así, irías lo de Portus Apostoli, pondrías aquí más silicona, Ademais de favorecer a convivencia e mellorar as experiencias de aprendizaxe dos cativos, esta feira tivo como fin último a recadación de fondos para a Asociación Galega de Heteroplasia Progresiva Ósea.